cando pensei que xa tiña visto todo, ven María cun xadrez de vikingos. Pois sí, bueno, en concreto son dúas cousas complementarias. Por un lado temos o xadrez de vikingos. Mira como estou, que casi non me atrevo a moverme. E por outro lado temos o libro que xa que a Jacobus Land, que é Como se fixo o xadrez dos vikingos en Galicia. Vale, imos a tratar de ordear un pouco. Partes. Hai un home que se chama Pablo Culebras, Culebras, que traballa en comunicación, diseño gráfico, en xestión cultural, que pois decide que hai que facer algo arredor do xadrez dos vikingos, sí, arredor das batallas que os vikingos di unha cousa que me parece moi Galicia. interesante, que di aquí aquí na página da FAN, a ver se o topo, di: malia que tratei de manexar con rigor a bibliografía existente e puxen coidado para non incluir consideracións que non estivesen avaladas por expertos, compre sinalar que a cuestión dos ataques normandos a Galicia é unha temática chea de lagoas, debido á escasez das fontes medievais e as cautelas obrigadas. E que moitas veces, ao haber tan pouca información, tamén pode estar sesgada, ou tirando para un lado ou para outro, dependendo dos intereses correspondentes. Pero partindo desa idea, do pouco que hai, de primeiro é un xogo de xadrez, que trae unhas fichas. Aquí teñen todas as fichas do xadrez. Aquí temos o mapa de Galicia. Sí. Estou mirando aí tabuleiro. Os peóns, o bispo, bueno, unha chea de... A cuestión é que a través deste xadrez e do propio libro, aparte de explicar o que significa cada peza, mira, peóns brancos, peóns de leva, o grosso dos exércitos cristiáns desta época estaba formado por labregos e aldeáns. Entón, cada peza representa tamén uns persoeiros distintos, unhas personaxes distintas. Claro, é que non é simplemente un xadrez, non é que collera a temática ou a mecánica do xadrez tradicional, é simplemente de cambiar un pouco a forma, é que ten moito como de historia, de xogo de rol incluso, daqueles do Rigs, non? Que tamén era unha historia de batallas. Pareceme moi interesante, curioso cando menos. Eu creo que é un traballo de moitísimas horas, de moita investigación, porque ele incluso agradece fotografías que sacou do Museo Nacional de Dinamarca, de pezas, porque aquí saen pezas reais que se conservan de tesouros, conta historias arredor dos normandos, fala dos distintos personaxes da época, que son personaxes históricos, non? E vai nos introducindo no xogo cada un con un rol distinto. Claro, entón temos primeiro o tabuleiro, que pola outra cara está cheo de historia dende quen foron os vikingos, os tipos de naves que usaban, todo o percorrido das naves e das batallas, e as súas fichas, todo o que son as fichas, por exemplo, as torres, hai unha que é a Torre do Oeste, as Torres do Oeste, as de Catoira. E, por outro lado, temos o libro que se chama Xaque a Jacobus Land, Como se fixo o xadrez dos vikingos en Galicia. E todo isto nace da mente, para min, dun xenio, Pois sí, a verdade é que sí, por iso decía que é un traballo con moitísimas horas de dedicación. Mestura un pouco a historia dos vikingos en Galicia, coa historia do xadrez, con algo de historia da arte... Xogar e aprender, da man de Pablo Culebras. Xa vedes, a literatura, os libros nunca deixarán de sorprendernos. Xaque a Jacobus Land, Como se fixo o xadrez dos vikingos en Galicia, de Pablo Culebras, e tamén o xadrez dos vikingos cas súas pezas. Fascinoume. Buscamos así algunhas outras novidades. Claro.